Saúdo ao secretario provincial do PSD-PSOE en Ourense, Rafael Villarino. Bos días. Bo día. Comecemos por un argumento recurrente no Partido Popular, calé o de que goberne a lista máis votada. Elo referiuse nas últimas horas o presidente nacional do Partido Popular, expresidente do Partido Popular galego, Alberto Núñez Feijóo. Que opina vostede? Que é de Ourense. O presidente de Ourense, e xa sabemos o que pasou en Ourense, non? En Ourense a lista máis votada foi precisamente aquela que impediu o Partido Popular que gobernase. É un aspecto moi cínico de un aspirante a ser presidente dun goberno despois de facer o que fixo aquí, pero ademais ten a mesma costume que tivo aquí no seu momento, non? Que formulou como proposta para que chegara unha moción de censura que lle dese o goberno a lista máis votada, primeiro, que tuvera que gobernar en coalición co Partido Popular, e segundo, que eu debera abandonar non as miñas pretensións de ser o candidato, senón a vida política, justamente o mesmo que acaba de decir a Pedro Sánchez, non? Que non que xa parte do goberno do Estado, senón que deixe a política. É un empeño de un político que a veces non sabemos moi ben se sabe o que di ou se o está dicindo de modo consciente. En calquera caso non é aplicable nada do que dice, porque cando chega o momento de realidade fai xusto o contrario, non? É un aspecto de un cinismo incuestionable, e a verdade é que está facendo que os seus propios compañeros de filas pois o chamen a capítulo. Esta fin de semana quedou constituído o Comité Electoral Provincial do Partido Socialista. Que obxectivos se marcan? O obxectivo que nos marcamos é que desta vez o cambio na provincia sexa real, non? Para iso necesitamos conseguir uns resultados aínda mellores dos que tuvemos nas últimas municipais, que foron os mellores resultados da historia do Partido Socialista, que levaron a que por primeira vez o Partido Popular non tuvese a maioría absoluta na Deputación de Ourense, e abríase un escenario de optimismo que finalmente se frustrou por ese pacto, de ese acordo de intereses persoais entre o actual alcalde de Ourense e o presidente da Deputación. Nos aspiramos a que exista unha posibilidade aínda máis forte, máis acusada dese cambio provincial. Creo que contamos cos elementos para facelo, e a cidadanía ten xa a experiencia do que ocorre cando vota determinadas forzas políticas que ao final incumpren o que prometeron. Cando serán proclamadas as candidaturas? Bueno, inda que formalmente, non, ao longo do mes de febreiro terían que facerse, non, de modo según os estatutos do partido, pois bueno, hai certos casos en que ao mellor as listas pois pechanse un pouco máis tarde, non? O importante é ter, pois bueno, os cabezas de lista, non, para intentar cubrir a totalidade da provincia, que é unha das metas que nos formulamos. Pero, bueno, as listas prácticamente están decididas en casi todos os concellos a piques, non? De rematar en algúns sitios concretos onde hai algunha dificultade. E vostede, xa ten pensado por onde vai a presentarse? Bueno, xa é unha cuestión que aínda estou valorando, e que obviamente pois bueno, terá resposta no momento que se xa algo concluído, non? Asisten varias cuestións por dilucidar a ese respecto, e bueno, prefiro neste momento non adiantalo. Comparecían vostedes recentemente para demandar un cambio electoral que supoña a elección dos deputados provinciais en Furna. Quen debe tomar esta decisión? Bueno, eso nos o que facemos é instar a través da Deputación de Ourense pois ao Estado, non? Que é o Estado que ten que facer un cambio nunha normativa que ademais constitúe unha excepción con respecto ao resto de Europa. É un artigo da Carta de Autonomía Local Europea que no seu artigo 3.2 pois hai unha reserva por parte do Goberno de España coa condición da elección directa, non? Dicindo que non sexa aplicable a todas as entidades do ámbito local. Cando se refire a todas, estáse referindo lóxicamente ás deputacións, que son as únicas que están excluídas. Bueno, isto é unha anomalía, e isto o que nos leva é a que despois moitas persoas que fan a súa elección de concelleiros e concelleras descoñezan por completo quen van ser os seus representantes provinciais, porque non se someten a votación directa. É un sistema indirecto, de segundo grau, que se chama, no que os concelleiros que saíron electos nas eleccións municipais, e non todos, únicamente aqueles que forman parte de grupos políticos que van ter representación despois na Deputación, elixen entre eles quen van ser os representantes provinciais. Isto é algo que leva así dende os inicios da restauración da actual democracia, e que debe cambiar. De feito, a propia Federación Española de Municipios e Provincias, nun momento determinado, pois dixo que había que facer un cambio neste sentido, non chegou a aplicarse. E tamén cando estaba no goberno de Calvo Sotelo, nun acordo do Pacto Autonómico co Partido Socialista, chegárase tamén a unha conclusión semellante, pero disolvéronse as Cortes e despois abandonouse esa pretensión. Claro, se os cidadáns non poden elexir a quen nos representan, pois hai unha eiva democrática, clara e evidente. Pero nos o que facemos é, dende a Deputación de Ourense, instar ese cambio que é necesario, primeiro para aplicalo a nivel estatal, como pasa, por exemplo, nas comunidades forais, como pasa nos consellos insulares, como pasa nos cabildos insulares, donde a elección aí xa é directa, houve un cambio. Por que non facelo tamén no ámbito provincial? Ademais, hai un precedente do ano 1882, nada menos, onde tamén
se formulaba naquel momento xa a posibilidade de elección provincial en distrito único, non, de representantes provinciais. Pois temos que deixar de ser unha excepción en Europa, temos que facelo porque fortalecemos a democracia, a representatividade e a rendición de contas. Hoxe un presidente, unha presidenta dunha deputación provincial, faga o que faga, non vai a responder nunca a cidadanía da súa acción, porque a cidadanía nin o elexiu, nin o vai a depoñer. Entonces, isto é unha cuestión que temos que intentar salvar e facelo cunha iniciativa que nos propoñemos ao Estado, que propoñemos tamén á Xunta, que propoñemos á Federación Española de Municipios e Provincias. Para facelo un pouco máis comprensible, serían listas abertas? Non é tanto que sexan listas abertas, o que habería polo menos é unha votación nunha urna separada, é dicir, en esa urna elexeríanse os deputados e deputadas. Non nos metemos si ten que ser con listas pechadas ou listas abertas, pero si en todo caso unha elección directa, ou ben dunha lista no seu conxunto, ou ben de persoas de xeito separado, pero polo menos que saiban en cada un dos partidos xudiciais, porque os deputados provinciais elíxense por cada un dos partidos xudiciais, pois os representantes que correspondan aí e que os voten nos concellos en función de iso. Asistimos recentemente a unha crecida considerable dos cauces dos ríos, comezaron as reparacións en algúns concellos, caso de Ourense. O Partido Socialista solicitou a axuda da Deputación para aqueles concellos afectados polas riadas. Que agardan desta proposta? Bueno, nos agardamos que se leve á práctica, non? De feito, a partir da nosa iniciativa, pois a Deputación de Ourense xa sacou unha nova dicindo que efectivamente iba a poñer recursos e medios, do cal nos alegramos, pero bueno, temos que facer estas intervencións públicas, a que despois tamén o Bloque Nacionalista Galego tamén presentou unha iniciativa semellante, e agora o Partido Popular na Deputación de Ourense parece sumarse a elo, obviamente ignorando que careceu de iniciativa para facelo, pero non nos preocupa, non? A nós o que queremos é que esa iniciativa se leve adiante. Nos, ademais, formulámola no ámbito non só provincial, sino tamén autonómico e tamén que a Confederación Hidrográfica, é dicir, a ámbito nacional. É dicir, nós o que pedimos é que as administracións públicas se poñan a dispor cando existe unha emerxencia como esta. E, bueno, creo que algo incuestionable é que lle falta velocidade e reflexos a unha deputación que basicamente se dedica, pois, bueno, a estar aí, a esperar que propoñan iniciativas outros e despois a intentar leválas á práctica cando ven que é acuciante. Coñecemos tamén nos últimos días que a estación invernal de Cabeza de Manzaneda pasa a ser xestionada por Deputación e Xunta. Que saben ao respecto? Pois a verdade é o de sempre, non? Aí sempre le vamos pedindo información, pero hai un hermetismo por parte da Deputación de Ourense que nunca quixo render conta, sempre se dirixiu a nós respondendo que sexa Meixa quen nos informe, inda que precisamente un dos socios mayoritarios desa sociedade é a Deputación de Ourense. E hai que dicir que os socios son na práctica totalidade Xunta e Deputación, e despois había unha parte residual de un porcentaxe mínimo que deixaba para concellos, non? Neste caso para Tribes e para Manzaneda, que despois quedaron fora de xogo, que tampouco se soupo nada, que non se lle rendiu ningún tipo de contas, e a verdade, con ese hermetismo, con esas sociedades tan estranas como a anterior a Ártabra que estaba aquí, que non sabíamos moi ben cal era a súa experiencia neste tipo de instalacións, porque se dedicaba a outras cousas, pois nos imos de sorpresa en sorpresa, vendo que os acontecementos sempre se nos informan a posteriori, e que a hora de dar información, pois atopámonos con que ou os medios de comunicación nos dicen algo ou nos non temos esa información. O xulgado fallou finalmente na súa contra na denuncia por prevaricación contra Baltar e outros deputados provinciais, despois de gañar vostede tamén nos xulgados a compatibilidade para exercer a docencia na universidade unhas horas máis. Recurrirá a esta resolución judicial? Sí, xa está recurrida, xa está presentada pois un recurso de apelación ante a Audiencia Provincial, porque é bastante difícil de explicar á xente, e vou intentar facelo que é o que aconteceu. Aquí o que pasou é que inicialmente pois se vulnerou un dereito a unha compatibilidade que así establece a lei, e o Tribunal Contencioso Administrativo primeiro e despois o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, cando recurriu a Deputación, pois recoñeceron que ese dereito estaba incumplido e decidiron non só dar máis razón, sino tamén compensar económicamente todo o tempo que non puden dar esa docencia que me correspondía. Eso para min é o menos importante. O máis importante foron todos os alumnos e alumnas que nun momento dado tuveron en risco a súa docencia e vímonos obligados a facer en tempo récord a elección de profesores para poder cubrir unha docencia que non debería estar en discusión. A partir de aí, cando esa sentencia firme, e cando decido que, ademais de ter esa razón administrativa, pois haya nese caso, pois unha acción precisamente contra todas aquelas persoas que, de xeito exclusivamente persoal e contrario á lei, decidiron facer algo directamente contra a miña persoa, con intentar facer un dano, non?
Entonces, eu entendo que hai unha responsabilidade penal por un delito de prevaricación, é dicir, actuar mal a sabendas. De feito, que calquera que vexa o vídeo que está colgado na página web da Diputación Provincial e vexa as intervencións das persoas que nese momento se incluíron nesa querela, ve que son argumentacións realmente insostibles, que son ademais argumentacións ilegais. E por outra parte, pois o propio presidente da Deputación levou a aprobación nesa mesma sesión algo que xa se aprobara nunha comisión previa. É dicir, apróbase na comisión, leva unha proposta de aprobación ao propio presidente e despois interveñen dous representantes, un de Democracia Ourensana e outro do Partido Popular, vicepresidentes daquela ambos, con uns argumentos terribles nos que intentan por todos os medios que non se cumpra algo que corresponde legalmente. Ben, presentada a querela, despois de ter a razón nos xulgados por o ámbito administrativo, admite a trámite o xuiz. Admite e di que aprecia indicios de delito. E despois, sen practicar ningún tipo de testifical, porque nos pedíamos unha testifical miña, unha testifical dos tres acusados e unha testifical tamén do resto dos deputados do Partido Popular e de Democracia Ourensana que apoiaron unha medida injusta, pois ben, sin facer ningún tipo de testifical, o mesmo xuiz que ve previamente que hai indicios de delito, decide sobreser a causa. É algo inexplicable, porque podía haber tido algún argumento máis de peso para variar a súa opinión inicial e fundamentalo, pero non o fai. E, ademais, emprega unha palabra que eu entendo que non debe estar no vocabulario dun magistrado, non? Referíndose a min como se eu fora unha persona que está buscando unha vendetta, isto é literal. Como un magistrado pode poñer un termo desa natureza, un termo que utilizaba a mafia no seu momento, para xustificar que eu busque unha acción contra aquelas persoas que vulneraron os meus dereitos. É algo inexplicable e por eso nos decidimos recurrir á Audiencia Provincial porque non entenderíamos ese sobreseemento. Porque non podemos entender porque hai razóns e causas xurídicamente fundamentadas e hai, por outra parte, unha opinión, que para nós é unha opinión de un magistrado que ademais expresa nunhos termos que desde o noso punto de vista son inadmisibles. Rematou este domingo a Feira Internacional do Turismo. Fitur foron moitos os concellos ourensáns presentes, pero non a cidade, por expreso desexo do alcalde, que non lleve rendabilidade. Que opinión lle merece? Bueno, a verdade é que os alcaldes que sinten pois orgullo das súas cidades, dos seus concellos, pois ven en Fitur ese momento, ese mercado que pode abrirlle unhas portas para que ese coñecemento se convirta despois en froitos económicos e de desenvolvemento para os seus territorios. E, sen embargo, o noso alcalde non ve ninguna potencialidade nesta cidade, nada que resulte atractivo, e menos considera a Fitur pois un espazo que poda dar proxección a un territorio. Algo incomprensible porque todo o resto do mundo si o ve. É unha pena que algúns concellos que quedaron, pois bueno, que a dificultade económica de facer algo así e non poden desplazarse a Fitur, pois bueno, ven que esas posibilidades disminúen con respecto a aqueles que sí aparecen ali. É o momento de poñerse en contacto cos grandes operadores, é o momento de dar a coñecer un territorio, e o alcalde, por o que aquí se ve, pois non ten interese en que eso pase. Imos con outro asunto municipal. O alcalde de Ourense foi recentemente absolto no célebre caso do megáfono, no que o xuíz non apreciou menosprecio ou agresión a unha sindicalista. Vostede que viu? Bueno, eu vin o que viu todo o mundo. Hai unhas imaxes que pode calquera ver, e a partir de aí as interpretacións sempre son subxectivas, non? Pero creo que aquí é bastante claro o modo de actuar do alcalde non se fundamenta nunha posible lección no seu tímpano, cando estamos a falar de unha sindicalista que o único que intentaba era darlle voz precisamente a él, non? El reacciona cunha xestualidade agresiva, reacciona con algo que viu todo o mundo, e novamente un xuiz, casualmente o mesmo do que falábamos antes, pois tampouco ve nada en ese tipo de cuestións, non? Como isto é algo subxectivo, non sei se vai a recurrir, supoño que sí, ou que recurrirá neste caso a sindicalista, porque seguramente outros ollos verán outras cousas, non? E neste caso, pois o importante é que sexa máis a xente que opine e que diga se iso se pode considerar como unha agresión, un menosprecio hacia unha persoa que todo o mundo viu. A mí pareceme que é bastante evidente que hai unha reacción desmesurada por parte do alcalde e ademais que é hasta vexatoria para unha persoa que en ningún momento atacou.
Mostrou vostede moito interese cando era voceiro municipal pola situación dos maiores veciños de Ourense. Creo que o goberno local solventou esa preocupación cos últimos contratos concedidos a empresas e particulares que teñen como razón social a comunicación e non os maiores. É unha fonda de decepción. No ámbito social este concello é unha decepción. É unha decepción desde o principio, non? Non houve nunca sensibilidade no ámbito social, e por suposto os maiores non son unha excepción, pero aquí chega algo que ninguén esperaba, non? É que cunha xestoría e cunha persoa dedicada ao ámbito da publicidade, basicamente a fotografía, pois se fagan cargo dun proxecto tan serio. Realmente a situación hoxe pois é bastante dolorosa para a xente maior, porque primeiro, fanse dous contratos, un de acompañamento telefónico supostamente, e outro que ten que ver cun acompañamento presencial. Cando preguntamos que proxectos, que programas, que estrategias hai detrás, pois non atopamos ata hoxe, que é a primeira vez nunha xunta de área, unhas poucas liñas onde se dicía basicamente que, bueno, que habrá unha serie, por exemplo, no ámbito da comunicación telefónica, que é da única que hai un pouquiño máis, decía que se vai chamar as persoas maiores e que o persoal da empresa, o que despois chama voluntarios, pois son os encargados de preguntar, repreguntar e facerse hipóteses de por que as persoas maiores están como están e de buscar solucións. É algo tan, realmente tan inexplicable, que dicir, vamos a ver, como se pode gastar 36.000 euros en dous contratos de fondos públicos para desatender desta maneira flagrante as persoas maiores que viven solas e que teñen problemas tan serios como da soidade. A soidade, para aquelas persoas que o viven, é algo que afecta a súa saúde física e a súa saúde emocional, psíquica. Hai persoas con ansiedade, con depresión, con risco de suicidio. Hai persoas que no ámbito físico se deterioran moito máis por a necesidade que teñen de contacto do que están privadas. E todo isto debe ser levado a cabo por especialistas, con un programa serio, con obxectivos, con organizacións que levan moitos anos dedicándose á investigación. Algúnas delas que son incluso da Universidade de Vigo e que fai pouco incluso se deron a coñecer o seu interese neste ámbito. E dedícase o alcalde a conceder a dúas entidades que non teñen nada que ver con este campo. Eu cunha desas persoas falei, e o que me dixo que non sabía nada do asunto, é que basicamente era un intermediario. E que a partir de aí que buscaría, según o seu criterio, as persoas máis axeitadas para levar adiante non se sabe que. Porque hoxe, cando vimos a información que se nos pasou, non hai ningún proxecto, non hai ningún programa, non hai nada que poda defender un gasto público como este. Por último, como valora a resposta cidadá á movilización convocada pola dereita española contra o goberno de Pedro Sánchez? Bueno, estamos ante unhas próximas eleccións. Ali había de todo, non? Desde bandeiras con símbolos preconstitucionais e franquistas, hasta xente de diversa caste e pelaxe que bueno, que o único que están intentando é xenerar confusión. Feijóo un especialista nesto, non? Cando estaba gobernando o bipartito na Xunta de Galicia, non sei, todo o mundo celebrará dunhas sillas e dun coche, e con eso intentaron crear, e conseguiron, na opinión pública, a idea do despilfarro na Xunta de Galicia, que non era tal. Hoxe intentan crear a idea dun país que vai moi mal, cando realmente temos as mellores datos de toda a comunidade no ámbito, por exemplo, do custe de enerxía, no ámbito da inflación, temos unhas cifras boas de emprego, a pesares de todas as dificultades por as que se pasaron nestes anos. Sabemos que houve a COVID, agora está a invasión de Ucraína, houve problemas de todo tipo de natureza, e, sen embargo, houve un goberno responsable que sempre buscou na oposición un apoio que non atopou. Feijóo, que chegou co halo de moderado, que todos sabemos que non é así, as persoas que coñecemos no ámbito provincial, no ámbito autonómico, pois está intentando facer a mesma labor. Despois, ten ese doble xogo, non? El non acude a esa manifestación, pero envía a Miguel Tellado, que é o seu brazo dereito, e a outras persoas que, indiscutiblemente, se posicionan contra un goberno o que chaman ilexítimo. Un goberno salió das urnas. A un presidente o que chaman ocupa, cando é unha persoa elixida democráticamente. É alguén que despois piden todos que se vaya do ámbito da política, como fixeron tamén comigo na cidade de Ourense. Eu que todo o mundo entende perfectamente cal é o xeito de actuar de Feijóo, e que esa falsa moderación que se presenta, como ese cinismo, co que despois dice que goberna a lista máis votada nos concellos, son ni máis ni menos que estrategias para a única meta que ten, que é chegar ao poder.
Rafael Bellarino, secretario provincial do PSDG PSOE, gracias por visitarnos nos estudios de Onda Cero. Bo día, ata unha nova ocasión.